que é o que estás panillando logo aí? Que estás panillando? Estaba facendo un labor que lle chaman o sol. Ai, bueno. É que é? Que é un suco de cana ou é? É o suco de boa, coñecina no Beilare. Se non houbera esta epidemia, había feira en Camariñas e polo menos distraíamos. Ai, eso sí. Miña nai do corazón aprendeume a punteada. A feira, iba tamén minhas irmãs a pasaban no lugar de juntos. E a que edad empezastes ti a panillar, a aprender a panillar? Aos 5 anos. Lela, miña naitiña, meu corazón, vente conmigo a bailar o salón sí, o salón non, miña naitiña do meu. Sempre me gustou, aunque pudera outros oficios, sempre panillei en algo porque me gustaba muito. Miña nai xiro o mundo na foliada do patrón. Xa levas un montón de anos panillando. Levo, pero panillei sempre, porque tiña que traballar, pero cando podía panillar, pero tempo. Miña naitiña, meu corazón, vente comigo a bailar o salón sí, o salón non.